Ola, moi boas noites e benvidos a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Unha nova semana neste espazo faremos un percorrido pola actualidade social galega e coñeceremos algunhas das iniciativas solidarias que se desenvolven na nosa comunidade. Ocio adaptado, enfermidade mental e financiamento das entidades non lucrativas serán algúns dos temas que trataremos hoxe. Se queres saber máis, vémolo no sumario. A compañía de Blanca Marsillach está a representar unha obra de teatro adaptada e interactiva para persoas con discapacidade intelectual. En clave de comedia sinxela e con moito humor, este espectáculo fala da vida e dos seus paradoxos. FEAFES é a Federación Galega de Asociacións de Persoas con Enfermidade Mental. Para fomentar a participación e a capacidade de decisión deste colectivo, a Federación creou un comité de persoas con enfermidade mental. Salvemos o corazón do barrio é o lema do Mercadillo Solidario da Asociación Hostilos, unha iniciativa coa que esta entidade pretende conseguir financiamento para as súas actividades a través da colaboración entre os veciños. Silencio vivimos é o título dunha obra de teatro adaptada para persoas con discapacidade intelectual, pois permite unha comprensión sinxela do espectáculo para que este colectivo poida gozar del. Pero ademais ten tamén unha parte interactiva, deixando que ao final da función as persoas con discapacidade poidan subir ao escenario e converterse en parte do espectáculo. Atopámonos ante un escenario, pero non para presenciar unha obra convencional. Silencio vivimos é unha función adaptada para persoas con discapacidade intelectual, unha iniciativa de Blanca Marsillach para difundir os beneficios do teatro a este colectivo específico. Esto surge de una experiencia personal que yo tuve como mujer y empecé con violencia de género, con el Corte Inglés y la Comunidad de Madrid, convirtiendo a estas chicas en actrices porque ellas querían ser actrices y surgió así. Entonces, al ver que la magia del teatro las estaba transformando a ellas y les estaba ayudando con su autoestima, dije, esto sería muy interesante hacerlo con otro tipo de colectivo. Y empecé con la gente con discapacidad, con síndrome de Down. Y llevamos 3 años con la Fundación Repsol, lo hemos hecho en el Clínico en Madrid y nos ha ido muy bien, pero aquí en Galicia, pues con la Diputación llevamos 2 años, la Diputación de Coruña. O teatro adaptado e interactivo para persoas con discapacidade é unha iniciativa promovida por Varela Producións e pola compañía de Blanca Marsillach. Ao longo dos anos e da súa experiencia no teatro, Blanca comprobou que propostas como estas son unha valiosa ferramenta para este colectivo, pois lles permite disfrutar dun ocio normalizado e reconstruir a súa autoestima. Yo quería ayudar al sector menos favorecido de la sociedad y quería que los actores, que hay muchos actores, gente con mucho talento, pudieran llegar a sentirse realmente respetados y queridos como actores y cobrar como actores. Y esa es mi meta. No solo que quedemos todos los años en hacer un taller, que eso está muy bien, pero yo quiero ir un poquitín más allá, porque hay muchos actores, sobre todo de síndrome de Down, muchos chicos que salen en el taller que me dicen, queremos ser parte de tu compañía. Queremos que nos vengan a ver a nosotros y queremos hacer una obra contigo en la que estemos en el escenario contigo, con otra actriz. Y claro, digo, pues claro que sí, si es que eso es la integración absoluta, no hacer algo solo para vosotros. Silencio vivimos é o nome do espectáculo que está a interpretar actualmente esta compañía no marco deste proxecto. A obra toma o título da produción homónima que protagonizara o pai de Branca, Adolfo Marsillach, a finais dos anos 60, que contén historias divertidas, diálogos intelixentes e trata a vida como tema principal.
La obra consiste en diferentes episodios que los ha cosido Paco Mir, los ha unido el del tricicla, y es un manual de instrucciones para la vida a través de un narrador que rompe la cuarta pared y comunica de qué va la historia, ¿no? Entonces habla del primer amor, de la primera comunión, del éxito, del fracaso, de la nostalgia, de la sociedad, de la vida, de la muerte, y también, que a mí eso es lo que más me gusta, habla y se ríe de los artistas, ¿no? Por ejemplo, periodistas, que tú haces una crónica y haces una noticia, lo das de una determinada manera y de repente el director de la televisión o del periódico, no sé qué, te dice: no, tienes que ir por aquí ya, pero es que estoy desprestigiando lo que yo estoy contando, ¿no? Entonces mi padre es lo mismo y yo me parto. There's a Safeways up the corner and a Woolies down the street, and a brand new place they've opened up and they regulate the heat. But I trade them all tomorrow for a single bus retreat with a Kookaburra's call. O que converte a este programa teatral nunha ferramenta cultural única é a fase final do espectáculo, na que baixo a dirección de Blanca Marsillach e Xavi Olza, o público aprende a esquecer o seu propio eu para converterse nun personaxe de ficción. Está unida musicalmente, lo cual para la gente de síndrome de Down pues es fenomenal, porque la música les entra muy bien y es participativo y salen al final a cantar, a bailar, a improvisar. Si están preparando alguna obra de teatro, les damos nuestro punto de vista. A través da súa participación na obra ao final desta, as persoas con discapacidade que se atopan no público experimentan un exercicio que lles permite incrementar a súa confianza e autonomía. A posibilidade de meterse no papel de outra persoa e converterse en actores é unha das claves do éxito deste espectáculo. El año pasado estuvimos en Sada y en Betanzos, y bueno, poquito a poco, pues con la Diputación de Coruña vamos a ir avanzando, sin prisa pero sin pausa, y a ver si puedo venir un día y deciros: bueno, ya estrenamos y hay 3 chicas ciegas, incluso sale un perro guía, hay un sordomudo, que hay una chica de lenguaje de signos, tenemos audífonos también, está síndrome de Down, están al borde de... Y hemos hecho una obra coral en la que estoy yo y Maribel Verdú, por decirte, ¿no? O una actriz gallega de aquí, ¿no? A través da participación das persoas con discapacidade nunha actividade creativa, estas favorecen o seu desenvolvemento persoal e promoven a súa confianza. Grazas á compañía de Blanca Marsillach, moitas persoas deste colectivo tiveron a oportunidade de pisar un escenario teatral, converténdose por uns momentos en protagonistas do seu propio espectáculo. Yo creo que les beneficia porque se les da amor. Entonces, que hagas algo para ellos, pues ya se sienten queridos. Luego les beneficia porque pueden salir al escenario y desarrollar sus dotes artísticas, que las tienen casi todos. Hoxe, 10 de outubro, celébrase o Día Mundial da Saúde Mental. A este propósito, quixemos saber en que consisten as enfermidades mentais e como traballan as asociacións que protexen as persoas que as sofren. Por iso, acudimos a FEAFES Galicia, a Federación de Asociacións Galegas a favor das persoas con enfermidade mental. FEAFES é como din as siglas, a Federación de Asociacións de Persoas con Enfermedade Mental e Familiares, é un movimento asociativo de usuarios e familiares, o sea, un tema de autoorganización. Nace nos anos 80, que as primeiras asociacións que xurdiron para a defensa dunhos dereitos que daquela non se cumplían. E FEAFES como federación xurde no ano 95, que a unión de varias asociacións de Galicia, e na actualidade temos 15 asociacións federadas, 28 recursos e servicios en 28 localidades de Galicia,
e unha implantación territorial que asumimos xa prácticamente todo o territorio galego. La verdad es que estoy muy contenta y de verdad que si no llegara a conocer esta asociación estaría bastante perdida, porque te ayuda mucho. La verdad es que las orientadoras, chapó. A Federación de Asociacións de Familiares de Persoas con Enfermidade Mental é unha entidade sen ánimo de lucro que busca a mellora da calidade de vida deste colectivo a través do apoio ás asociacións que a conforman. Para isto, FEAFES ofrece diversos e variados servizos. Intentamos sempre adaptarnos ás necesidades reales que teñen as persoas. Entonces prestamos desde servicios de información e valoración xeral, orientación, servicios de rehabilitación das capacidades perdidas das persoas, apoio a familiares, que van desde a formación hasta o respiro familiar, inserción laboral, ocio e tempo libre, digamos que intentamos cubrir todas as necesidades que lle xurden a estas persoas e aos seus familiares. O que consiste o servizo de asesoría xurídica é que recibimos consultas, chamadas, incluso citas con usuarios de FEAFES e de xeito totalmente gratuito. Realizamos asesoramento sobre as súas dúbidas xurídicas e tamén de xeito totalmente gratuito realizamos reclamacións, escritos, todo o que non teña que entrar no xulgado, ben sexa ante administración, ben sexa ante outros particulares, cuestións previas ao xulgado ou ben cuestións que se poden solucionar de maneira amigable antes de acudir á xustiza ordinaria, pois tentamos ya solucionar aquí e darlles un servizo que moitas veces eles, pois os usuarios non se atreven a pedir nun abogado particular. O servizo gratuito de asesoría xurídica é unha das prestacións que ofrece FEAFES Galicia. Información e asesoramento, apoio a familiares ou ocio son outras das axudas brindadas por esta entidade. Ana, por exemplo, acude ao servizo de asesoría laboral. Me orientan muy bien, gracias a ellos estoy muy bien orientada y alguna entrevista. Cuando no tenía cursos, pues siempre venía aquí y siempre mirábamos si había trabajo, si no había trabajo, de mi perfil. Actualmente, FEAFES está formada por 14 asociacións repartidas pola xeografía galega. Todas elas traballan por e a favor das persoas con enfermidade mental e as súas familias, ofrecéndolles recursos e servizos adaptados ás súas necesidades. Traballan moi parecido á Federación, pero moito máis no día a día. Digamos que cada un asume unha zona de Galicia, non? Pode ser unha provincia en algún caso, ou noutro caso unha comarca. A asociación asume desde a administración da medicación, as actividades básicas da vida diaria, a rehabilitación cognitiva e de capacidades, e despois a búsqueda de recursos xa do ámbito máis social, que sería o tema dos pisos protegidos, e o tema, nalgún caso, de residencias. Cada asociación trabaja un poquito a su manera, pero las líneas de acción, en general, de FEAFES, pues se da apoyo emocional, se da apoyo médico, se trabaja en la inserción laboral o reinserción laboral, se practican también actividades desde el punto de vista artístico, talleres, obradoiros, es decir, un poco de todo, ¿no? Para que luego puedas volver y hacer una vida normalizada. Esta asociación realiza talleres como de cuero, habilidades sociales, teatro, al que voy yo, teatro, que me encanta la interpretación. Aparte de este centro que es de rehabilitación, que lo dirige una psicóloga, está el centro ocupacional, que es el centro ocupacional se hacen habilidades artesanales como cuero e encuadernación. Un dos principios que rexen o xeito de traballar de FEAFES é dotar os seus usuarios de voz propia na toma de decisións da entidade. Así se creou un comité de persoas con enfermidade mental procedentes de distintas asociacións galegas, que ten como obxectivo consensuar acordos relacionados coa marcha da Federación e asesorar a Xunta Directiva de FEAFES Galicia. Fue una sugerencia desde la central de FEAFES, desde aquí de Santiago, de formar un comité compuesto por enfermos, que es para mí un paso de gigantes, ¿no? Es que se nos dé voz por primera vez en mucho tiempo a la parte casi mayor implicada de la salud mental en este caso. El comité está formado por personas de distintas delegaciones y asociaciones repartidas por toda Galicia que pertenecen a FEAFES Galicia. El objetivo principal de este comité es dar empoderamiento a personas con enfermedad mental. Que no sea lo de siempre, la familia, los profesionales, los que decidan sobre ellos, sino que ellos mismos decidan, nosotros decidamos sobre la enfermedad mental.
Nosotros vamos a Madrid periódicamente, nos reunimos con el resto de miembros de los comités y planteamos cuestiones tanto jurídicas, como puede ser el ingreso involuntario o los medicamentos de cuarta generación, que es los que acaban de salir, a la par de compartir experiencias como aquí se hacen determinadas actividades, cuáles hacéis vosotras, y un intercambio, ¿no?, de ideas. Nas súas reunións, os membros do comité tratan temas que os afectan, converténdose así nun foro de ideas dende o cal se deseñan vías de solución. Pero o máis importante é que os promotores das decisións son as propias persoas con enfermidade mental, pois a súa opinión conta cun valor primordial. Podemos contar las experiencias en primera persona, es decir, la gente no va a saber lo que es estar ingresado en un área de salud mental si no estuviste en él. Tú no vas a saber lo que es una patología, vamos a poner un al azar, la esquizofrenia, si no la padeces. Lo sabe el enfermo, lo sabe un familiar, las carencias que puede haber en la salud mental, los protocolos, los trámites, eso lo sabemos nosotros y nuestros familiares. Entonces, yo creo que es muy importante que se nos escuche. Queremos sobre todo apoyar la inserción laboral de las personas con enfermedad mental. Es muy importante defender la estrategia en salud mental y los planes y sobre todo ser un apoyo a FEAFES Galicia. A enfermidade mental agrupa varios tipos de trastornos que provocan alteracións emocionais, cognitivas ou do comportamento que traen consigo múltiples consecuencias na vida diaria. Afecta a todos os ámbitos da vida da persoa, desde a súa saúde, a súa inserción social, a súa capacidade cognitiva, a súa capacidade de toma de decisións, de relacionarse cos demais. É unha enfermedade que cando xurde impacta completamente na persoa e na familia e esa persona, a partir dese momento, é unha persona completamente diferente ao que era hasta ahora. Para axudar a estas persoas a reinsertarse na sociedade e apoialos en todo o que precisen, FEAFES Galicia ofrece o seu traballo. A través dos seus múltiples servizos, as persoas con enfermidade mental poden ter garantida unha calidade de vida digna, recibindo asesoramento e apoio para seguir adiante co seu día a día. Estoy muy orgullosa, estoy muy segura desde que estoy aquí. Siempre que necesito algo, llamo y siempre me corresponden, siempre me dicen lo que tengo que hacer. Estoy muy contenta. En tempos de crise, as asociacións non lucrativas notan máis que ninguén a dificultade que supón manter o financiamento das súas actividades. Isto está a potenciar a imaginación destas entidades para buscar novas vías de financiamento, como fixo a Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos co seu mercadillo solidario. O outono arrincou en Teo cheo de solidariedade e positivismo. A terceira edición do Mercadillo Solidario da Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos veu con forza para demostrar que, a pesar dos tempos que corren, a asociación está convencida de que ten que seguir en pé. Bueno, o Mercadillo realmente nace a partir do 2010, cando foi que empezamos realmente a ter unha forte importancia de falta de ingresos, ¿no? Entón, teníamos que buscar outras fontes de financiación, porque dado o momento no que estamos, ese tan horroroso que todos estamos fartos de escoitar, nin as administracións poden axudar tanto como antes, a empresa privada é imposible ir a pedirlle fondos, e logo despois a cidadanía en xeral xa está farta de tanta rifa e de que estemos esquilmando neles, non? Entón, se nos ocurriu a idea para que a xente tamén vaciara os seus trasteiros, nos trouxera as cousas, a veces facemos trueques, outras veces facemos mercadillo como tal a precios irrisorios, a 50 céntimos, para ir intentando. E realmente, aos poucos, pois igual vimos movendo 1.000, 1.500 euros no curso, que para nós son moi importantes, non? Todos estes obxectos atópanse aquí cunha finalidade: axudar o financiamento da Asociación dos Tilos para que poida seguir adiante coa súa actividade.
Ao longo de 2 meses, este mercadillo estivo a percorrer distintos concellos e municipios, converténdose nunha das diversas iniciativas que a asociación leva a cabo para recadar cartos. Estivemos xa no Toural 2 ou 3 veces. O Concello de Padrón tamén nos abriu as portas e deixounos poñer no espolón. A Estrada tamén nos abriu as portas. Foi desos días malos na Estrada que tivemos que recoller porque era imposible. Logo, zonas, por exemplo, como Rarís, fixemos como un trueque. Eles nos deixaban poñer nunha das súas festas, nos facíamos animación para esa festa. Imos tratando unhas veces que nos presten e outras veces dar algo a cambio, non? Entón, ofertamos o tempo libre que é o que temos, é a única forma. Este ano tamén o intentamos co Hotel Congreso, que de feito os chans que vedes que se renovaron, pois foi o Hotel Congreso quen o fixo, e nos nese trueque o que fixemos foi a animación que eles precisaron durante todo este verán. Xoguetes, roupa, adornos, libro e outros moitos obxectos conforman o escaparate deste mercadillo. Todos eles estiveron á venda por prezos simbólicos e procedían de doazóns de veciños que quixeron colaborar coa causa. Os prezos son simbólicos, temos de todo, podes topar unha tixola, como un moble, unha televisión, un patuco, todo aquilo que nos traen, un libro, nos recollemos todo. Despois o que facemos moitas veces tamén é seleccionar. Hai cousas que consideramos que poden ser máis necesarias para Cáritas, embalamos e damos. Outras veces vemos que hai cousas que aquí non se pode vender, chamamos a reto e se leva parte do material. É dicir, nos o que facemos é movelos. Se vemos que con nós non ten salida ou nos mercadillos pola experiencia hai cousas que non se van a vender, pois pasamos a outra entidade que si poda facer uso delas. A cooperación entre os veciños e a solidariedade compartida son motores fundamentais desta iniciativa. A Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos traballa sempre baixo esta premisa, defendendo que axudados uns aos outros é a solución para sair adiante e mellorar a situación. Para nós o importante é que todos dependemos de todos, somos unha familia de familias. É un mercadillo solidario donde todos nos axudamos, porque, como decía antes, hai xente que ven a traer cousas e leva cousas, non? Sempre está revertindo na sociedade. E logo, todos os cartos que nos recaudamos non é máis que para postos de traballo. Entón, eso para nós é moi importante. Que estas portas estén abertas é unha fonte de traballo moi importante, non? Eu creo que aquí se poden mover ao longo do curso unhas 20 persoas contratadas. Creo que nos tempos que están a correr, evidentemente non é que sean grandes soldos, pero creo que é unha situación importante que hai que mimar, porque como sigamos así non quedará quen poida ofertar un posto de traballo nin donde poder ir a traballar, non? O que si está a constatar a Asociación dos Tilos é que a pesar dos tempos que corren, a xente non deixa de chamar ás súas portas. Sendo cada vez máis necesaria e coa vontade de respostar ás necesidades do entorno, esta asociación non deixará de loitar por manter as súas portas abertas. Somos máis necesarios que nunca tanta xente tivemos a porta, interesándose polos nosos proxectos e polo noso facer de cada día. Realmente a realidade nos di que somos máis necesarios porque non para de entrar xente, non? O que pasa que os costes son moi elevados, realmente poñerte a sumar que ingresos hai e que costos, a veces é totalmente suicida. Estamos desde o 2010 que pechábamos a porta tirándonos en plancha a piscina, pero seguimos dicindo mesmo, estamos aquí, non? É a forma de seguir vivos, non? De non pechar, de non desanimarse e de seguir cada día. Mañán non sabemos o que vai a pasar, se seguiremos ca porta aberta ou non, pero hoxe, se estamos aquí, para nós é o máis importante. Esperamos que a Asociación dos Tilos teña moita sorte e poida seguir coas súas portas abertas moito tempo máis. Pola nosa parte xa só nos queda recordarvos de novo as nosas vías de contacto. Se desexades, podedes escribirnos ao noso enderezo electrónico hoxeporti@populartvgalicia.net.
Buscarnos na rede a través de Facebook ou ben visitar a web da cadea para coñecer o resto dos programas. A semana que ven volveremos con máis novas e máis iniciativas de carácter social. Coñeceremos, por exemplo, a campaña Restaurantes contra a Fame que está a levar a cabo a ONG Acción contra a Fame. A través da cal, os restaurantes destinan parte da súa recadación a proxectos para loitar contra a desnutrición nos países do sur. Esta e outras iniciativas poderedes coñecelas o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.